Son Carlos Barros, a miña relación co actual edificio do Museo de Arte Contemporáneo de Vigo é que foi un inquilino forzado, é dicir, forzado polas circunstancias políticas da época e pola miña actividade sindical e política que levaron a que estuvera preso durante un tempo no cárcere de Vigo, actualmente o edificio do Marco, ¿no? Claro, eu me gustaría falar da miña experiencia no edificio e tamén da motivación de que me prenderan, ¿no? Porque, digamos, non é só porque seña profesor, é que creo que esta recollida de testimonios debe ter como obxeto principal facer pedagoxía. É dicir, estamos falando de feitos de hai, pois eso, 30, 40, 50 anos, mellor dito, xa case 40, máis 40 anos, e para un público actual, e ese público actual na súa maior parte pois non viviu aquela época política, e eu comprobo tamén como profesor que é moi difícil explicar e buscar empatía con quen non viviu aqueles acontecementos. En definitiva, a mí me prenderon por unha actividade sindical. É dicir, no ano 1974, eu era, naquel momento, tiña a titulación de, agora se chama, Ingeniero Técnico Industrial, traballaba nunha empresa que se chamaba Consorcio Industrial do Miño, xita no Calvario, e de pronto o empresario desaparece. Entón, para manter os postos de traballo, decidimos en asamblea seguir traballando na empresa, que lo entendeuse como unha ocupación, claro, que naquela época, sobre todo en Francia, estaba moi de moda como consecuencia do movimento do ano 68. Seguimos traballando, fomos polas empresas para era do sector metal gráfica a industria, ¿no? E entón banderíns, cartéis, multitude dos nosos produtos, íamos polas empresas de Vigo pedindo solidaridade, a xente mercaba eso para que pudieran manter a empresa en activo e os postos de traballo poder seguir manténdoos tamén. É moi simple, a policía para terminar co conflicto laboral no Consorcio Industrial do Miño prendeume a min, prendeume no propio lugar da empresa e levarome a comisaría, da comisaría fun a xulgao, es decir, ao edificio actual do Marco, onde estaba o cárcere, pero tamén estaba o xulgao ali, o xuíz Julián San Segundo. Non quiso procesarme. Vivíamos un tempo, no ano 74, a tres anos da primeira selección democrática, onde xa habían xente que traballaba nas institucións do réxime que non querían seguir na mesma dirección, ou polo menos neste caso non querían prenderme, procesarme, porque por un delito que legalmente podía facelo, ¿no? Porque actividades sindicais estaban prohibidas, non había ni libertad de reunión, ni libertad de asociación, ni libertad de folga, ni libertad sindical, ni libertad de expresión. Eso era o franquismo. E entón, si tú, neste caso, por necesidade extrema, inicias unha actividade sindical, podían prenderte. Efectivamente, depois de prenderme a mí, o conflito se resolveu así pola vía da violenta, non, por parte do propio Estado. Entón, como non conseguiron a complicidade do xuíz, o que fixeron é falar co gobernador civil, a Brigada Político Social, para que me pusera unha multa cuantiosa,
e como, claro, non podía pagala, pois eso daba lugar a 2 meses de cárcere, ¿no? Pasáronme inmediatamente ao edificio actual do Marco, e non estuve todo o tempo ali porque agora querría falar da miña experiencia no cárcere de Vigo, porque era, bueno, xa o digo, era o único preso político que se decía daquela, e logo mandáronme a cadea da Coruña, onde había máis xente nas mismas condicións. A miña detención tiña unha particularidade, e é que eu 4 anos antes fora prendido tamén en Ourense por unha actividade sindical que a organización das comisións campesiñas de Ourense fora torturado. Entón, participaran además membros da Brigada Política Social de Vigo nas miñas torturas, ¿no? Que logo deron lugar a un expediente judicial que, por certo, hai pouco que recuperei gracias ao xulgado correspondiente de instrucción ali de Ourense. Entón, eso creou certa movilización e certa inquietude. Eu que sei, Xerardo González Martín sacou o tema na COPE, por exemplo. Suso Cano, xa desaparecido, que era o editor de Galicia Deportiva, falou con Darío Álvarez Blázquez, o médico, que foi a visitarme co fin de comprobar meu estado físico, ¿no? En fin, eso no tempo que estaba na comisaría, inmediatamente apuraron e me mandaron para o edificio da Rúa do Príncipe, e logo ali estuve desde 2 meses solamente unha parte, porque tampouco me querían. No, xa digo que a maior parte dos que estaban comigo ali eran delincuentes comuns, e normalmente procuraban separar nos cárceres os delincuentes políticos dos delincuentes comuns. Por lo tanto, mandáronme para a Coruña. Que recordo eu do cárcere de Vigo? Pois que me parecía moito máis grande do que agora sentín cando se transformou no museo, e claro, recorrín as salas maravillado de todo o que se pode facer nun edificio tenebroso como era aquel, ¿no? E para un fin absolutamente totalitario e punitivo e violento, como era meter na cadea os demócratas, ¿no? Os que queríamos democracia e libertad de verdad, non como esta que se di agora, es que é libertad para emborracharse, libertad para defender os teus intereses, para poder expresarse, para poder manifestarse, etc. O que se chama, se chama democracia, que como todos sabemos, tivo un coste chegar a este estado político de democracia, que moitas veces pues, se critican os seus defectos, pero tamén con máis frecuencia se esquece, sobre todo a xente máis nova, que de onde ven isto, o que costou conquistar esta democracia, que non caeu do ceo para nada. O trato por parte dos funcionarios no cárcere de Vigo foi burocrático, normal, ni unha cousa nin outra, probablemente incómodo por ter un preso político ali. En fin, o tema salira bastante nos medios de comunicación gracias aos xornalistas demócratas que ali estaban, sobre todo na Voz de Galicia e en algunhas emisoras de radio, etc. Entonces estaban un pouco incómodos, pero o trato que me deron foi normal. O preso que, do que me acordo no tempo que estive eu, foi Isidro Suárez. Era o conselleiro delegado da empresa Reace de Redondela, e estaba preso porque o Estado depositaba ali o aceite de oliva, 4.000 toneladas, unha cousa aquí, desapareceron. E era un tema moi delicado, políticamente falando, porque Nicolás Franco, irmán do Generalísimo, pois era o administrador jefe
da empresa. De feito, deu lugar a varias mortes, non? Unha delas a de Isidro Suárez, despois de que eu estivera con él na cadea, porque pois morreu asesinado na ducha, pois parece ser simulando un accidente, pero imposible, porque morreu por intoxicación de CO2. Logo tamén outro dos directivos mataron Noel e a toda a súa familia en Sevilla, e houve outra morte, supostamente un suicidio máis terrible, non? Parte da historia negra do franquismo, en este caso vinculada á corrupción nas altas esferas, como era a participación neste asunto de Nicolás Franco Bamondo. Antes do que máis me acordo, non falaba moito, estaba como, e pero eso era moi habitual entre os delincuentes comuns, estaba moi metido en ese mismo e se prestaba pouco a ter unha conversa. Eu ali afortunadamente pois aproveitaba o tempo para leer. O patio que había era cativísimo, non daba para moitos paseos, aproveitaba para ler. Recordo que ali, e eu contaba nas visitas que me facía Alfonso Álvarez Gándara, que era meu abogado, e lle contaba que me pasaran o galego 1, galego 2, o galego 3, estamos falando no ano 74, e estaba mellorando o galego de colla que eu tiña. Leín aí tamén, recordo, algún libro máis, es decir, que pues, leer algo, visita da familia e visita do abogado. Non tive moito tempo máis para facer outras cousas, porque non se prestaban. Logo na cadea da Coruña era distinto, habíamos un grupo de compañeiros que estaban ali tamén por actividades sindicales e actividades políticas que hoxe son habituais, pero que daquela estaban prohibidas, e bueno, eran meus camaradas. Entonces pois ali tiñamos unha vida un pouco mellor, por exemplo, podíamos ver na Coruña a televisión, pero solo hasta 7 ou 8, así, total, que non podía, que a mí me gustaba ver máis que os dibuixos animados, pero bueno, non había, de pé ali, claro, non había outra asociación. En Vigo ni siquiera había televisión, nin había un lugar para que os presos pudiéramos estar en plan ocio, e o patio era cativísimo. Non estaba preparada, era unha cadea que non estaba preparada para os presos políticos. E xa vivira, o cárcere de Vigo xa vivira unha situación nese sentido, en fin, donde se demostraba que o espacio non estaba preparado ni siquiera para ter ali demasiados presos, e foi na folga do 72, porque, bueno, collían os traballadores que se movilizaban sin moito criterio, o levaban a comisaría, o levaban logo ao cárcere, e foi probablemente o momento en que hubo máis presos políticos no actual edificio do Marco. E máis nada, pois que decir, que cando se falou de que se quería demoler, eu ainda vivía en Vigo, porque hai unhos anos para estar perto da facultad, cando empecé a dar clase na Universidade de Santiago, me trasladei para aquí, para Santiago de Compostela, pero naquela época ainda estaba eu, estábamos aterrorizados con esa idea da demolición. Afortunadamente eso non foi así, se recuperou, e falo por min e por todos os que pasamos aquela situación, que cando vamos a un acto, a unha actividade ou unha seña, unha conferencia, seña unha exposición ali, es que revivimos, porque transformar un acto, un lugar de memoria carcelaria como este, nun museo de arte contemporáneo e nun centro cultural activo, que é, digamos, unha metáfora
de esa democracia que tanto nos costó y que tanto, da que tanto se nos podemos sentir satisfeita. Bueno, 40 años después, naturalmente, os defectos que podía ter de orixen a transición española se agrandaron tremendamente e hai moito sentido crítico, xusto e necesario, porque as democracias teñen que mellorarse e evolucionar e a nosa que se cadra nun ofiso na mesma medida que noutros países. Ora, de todas as maneiras, é un gusto entrar no marco. E cando teño que ir por un motivo ou por outro, é que ademais vou á cafetería sempre, fago recorrido de rigor polas diferentes salas e que me costa absolutamente identificar o único, e con eso remato, que sempre se repite esa sensación de estar nun lugar moito máis pequeno que como eu o recordaba, pero o cual demostra simplemente que cando estás nunha situación así, digamos, opresiva por razóns de tipo que teñen que ver con o sistema político que existía naquel momento, en fin, a sensación do problema é tan grande que agranda o espacio no que estás, ¿no? E al final é unha cosa máis cativa, e con este sitio nos amenazaron tanto e nos presionaron tanto. Logo estuve tamén na cadea en Ourense, na Coruña, Saudí, estuve en Carabanchel de Madrid, e en outros sitios somos afortunados en Vigo, porque en outros sitios aínda outro día me chamaron de Ourense para que encabezara un escrito pedindo que o cárcere de Ourense, que está digamos abandonado desde hai anos, pois se rehabilitara e fora un centro de memoria, un centro cultural, o que fora, non? É dicir, que pasaron 40 anos e hai sitios que aínda non saben que facer cos edificios represivos do franquismo, non? Aquí a comisaría de policía, naquele momento estaba ali, que se chama Luis Taboada, aí cerca do Náutico, logo se fixo outra, pero eso xa, en fin, moi tempranamente, porque aquel tamén era un lugar moi pequeno. Non se me ocurriu entrar, porque a diferencia que hai entre unha comisaría e unha cárcel é que na comisaría podían facerte de todo, non? Feito facían, non? E entón dá como... Son recordos moito máis desagradables. Non volvín a entrar, obviamente, na comisaría de Luis Taboada nin tolo, afortunadamente, non, é dicir, por que desagradable, simplemente moi desagradable, non tanto o caso do cárcere, non? E iso calí, o día que entrei, e outro recordo que me ven agora a cabeza, pois vas nun vehículo da policía, esposado, e levábache un gris, un policía, un membro da policía armada uniformado, pois claro, ben agarrado e ben esposado, non? Entón a miña familia se enterou que iba a ser outro lado, e ali a miña tía, unha das miñas tías, pois se encarou a policía armado, etcétera. Houve aí un momento así de bastante tensión, un pouco antes de subir as escaleiras, que ainda persisten hoxe en día, ese recibido polo suiz San Segundo, que dentro do seu hermetismo pois tratoume a min, e eu creo que a outros presos sindicais ou políticos da época, pois mellor do que permitía a legislación vixente, que era extraordinariamente punitiva. Pero ese paso do vehículo policial a través do hall de entrada para subir a escaleira, pois moi tenso. Había moita xente ese día e eu nunca supen se era porque había moita actividade
ou era que era xente avisada por parte dos meus compañeros para probablemente as dúas cousas. É dicir, recordos que non son agradables, pero que temos a obriga de facelos públicos simplemente para que non se repita a historia. E que non se me diga a min que non se vai a repetir. Bueno, fixadevos o que pasou en Estados Unidos co presidente Trump. Si eso sigue adiante, como acabaría Estados Unidos? Estuvo moi cerca de ir máis alá da democracia, que é unha das democracias máis antigas do mundo, e o sea, a ultradereita, que eran os que gobernaban naquel momento en España, pode gañar as eleccións pola vía democrática, como fixo Hitler no ano 1933 en Alemania, e como fixo hai moito menos Donald Trump en Estados Unidos, ¿no? Aquí hai opcións políticas tamén que buscan como Vox, que buscan volver a esa situación de la época de Franco, ¿no? Entonces, sinceramente, hai que ser pedagóxicos e explicar con visitas guiadas ao museo o uso que tivo ese edificio, a razón de que se construíra ese edificio e que estas experiencias das que estamos falando, os protagonistas que tivemos o honor e o deshonor, ¿no? O honor porque entrábamos porque defendíamos ideas de libertad, e deshonor porque bueno, ser preso nunca é plato de bon gusto. Bueno, un precio que vou pagar e nos consideramos, polo menos eu, moi satisfeito cos resultados, independentemente de que non se recoñeza o papel de tantísima xente. Falei da folga do 72, imagínate a cantidad de xente que perdeu o posto de traballo por loitar nas empresas de Vigo polas libertades democráticas, que pouco reconhecemento, un nulo hubo. Pero bueno, non nos facíamos por eso, facíamos simplemente por un impulso ético e político necesario, como porque a historia nos deu a razón completamente, e a maneira de recordar, a mellor maneira de recordar isto cara ao futuro é que utilizar os lugares de memoria, é dicir, esos edificios que utilizados para reprimir a población pola dictadura, en este caso pola dictadura franquista, e transformados en centros de memoria, en centros culturales, es decir, en centros para vida e non para morte, cousa que se está a facer en outros países, pero que en España aínda non. Esperamos que coa lei de memoria democrática que está a punto de aprobarse no Congreso de Diputados cambie o panorama, e tanto as chamadas víctimas, non me gusta polo que ten de peixorativo, non? Pero é un término real, non? Podamos expresarnos libremente, que se coñeza a verdade todo o que se fixo na época do Franco, e as institucións políticas que colaboren a que esa memoria democrática se garde como é debido, non? E que os medios de comunicación poidan difundilo. Eso é unha parte justamente da democracia que conquistamos durante a transición, que está sin resolver, e é un dos aspectos que fan da democracia española unha democracia que de baixa calidade. Moitísimas grazas, Carlos. Eu penso que todos os aportes que fixeches son interesantes, moi precisos. Non sei se quedou algunha cousa máis que queiras engadir. No. Se non, pola miña parte, pola nosa parte, está o que preguntábamos, unha frase nada máis para rematar: a memoria nos fará libres. Gracias.